Ola, que tal, rapaces e rapazas do Concello de Ames? Que tal, como andamos? Supoño que xenial, agora que tendes activado o modo galego. Mirad unha cousa, voume presentar primeiro de nada. Eu chamome Loli Gómez, son veciña do Concello de Ames, máis da parroquia de Ames, así se chama, que leo o nome do noso Concello. Moi pertiño de onde eu vivo está esta área fluvial de Tapia, o río Cambre, que vai agora pois, moi cheo. Eu encántame vir a pasear por aquí, e dixen, vou aproveitar pois, para saludar a rapazada de Ames desde este encantador lugar. Ademais, contarvos que son xornalista da Televisión de Galicia. Durante anos estiven percorrendo moitas aldeas e recunchos do noso país, levando comigo o galego, eso sempre, por diante. E agora mesmo estou no Departamento do Tempo, pero non son a responsable das chuvieiras, dos chaparróns, das chaparradas, dos ballóns e dos centos de palabras que hai para chamarlle a chuvia que caeu estes días e que vai seguir caendo. E sobre todo quero aproveitar desde esta playa fluvial de Tapia para darvos a todos vos os parabéns. Os parabéns por ter activado o modo galego ou o modo gallego, como queirades chamarle. Decirvos que non o desactivedes nunca. Mirade, a min creo que se me activou cando nací no hospital e aquí me quedou xa activado para sempre e ben orgulloso que me sinto, porque co galego, a pesares do que digan en moitos sitios, co galego imos a calquer recuncho do mundo. Eu estou orgulloso de falar galego e non só eso, de sentilo, ademais, de leválo comigo, de espallalo por mogollón de sitios. Xa non me lío máis, imos co reto desta semana. Douvos, ademais, dúas opcións moi sinxelas. A primeira dela, que mandedes un audio de WhatsApp animando a activar o modo galego ou o modo gallego, pois a quen queirades, a un veciño, a un familiar, a un mestre, a un amigo, a quen queirades. Mirade un couso, unha chiscadela, se o mandades desde o móvil de un pai, unha nai ou un achegado, moito mellor, porque así collerades máis que sorpresa. E a segunda opción, pois que vos podedes facer unha carta grupal, conxunta, xuntades dos varios, e escribideslle unha carta a unha persona, a unha entidade, para animar a que active máis e mellor aínda o modo galego. Cando vos falo dunha entidade, pois pode ser unha empresa pequena ou grande, a que vos pete, pode ser unha asociación cultural, social, a un grupo de música, a un youtuber, a un influencer, vos non vos portedes. Se queredes chegar mesmo ao concello ou a un político, veña, para adiante. Aí que hai que seguir activando o modo galego. Veña, que xa me despido, non desactivedes nunca, por favor, o modo galego ou gallego, insisto, un biquiño enorme, que palabra máis bonita temos. Ata loguiño.